dereito é un dereito o que ninguén se debe quitar. Temos dereito á educación. O día 10 de decembro é o Día dos Dereitos Humanos e imos a escoitar a Xoema e Suxía a ver que nos contan sobre esta celebración. God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken lines. Grazas, Rubén. Bueno, hola, Uxía. Hola, Joel. Cando se empezou a celebrar o Día dos Dereitos Humanos? O Día dos Dereitos Humanos comezouse a celebrar no ano 1948, cando as Nacións Unidas firmaron a Declaración Universal dos Dereitos Humanos. People, help the people, nothing will drag you down. Oh, and if I had to bring, oh, and if I had to bring. Que é iso da Declaración dos Dereitos Humanos? É un documento onde se recollen todos os dereitos e liberdades das persoas. É un ideal común para que todos os povos e as nacións se esforcen en respetar esos dereitos e liberdades e cumprir as súas obrigacións. God knows what is hiding in this world of little consequence, behind the tears, inside the lies, 1,000 slowly dying sunsets. God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess the loneliness came knocking, no one needs to be alone or singing. People, help the people, and if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. Uxía, por que non nos contas como celebramos este ano? Este ano, cada grupo elixiu un dereito, traballamos sobre el na clase e gravamos un vídeo que quedou moi chulo, para que sexamos conscientes que sen importar raza, sexo e religión, todos somos iguais. Rich as the fool that turned all those good hearts away. E xa que estivemos traballando tanto sobre este día, acórdaste de algún dereito fundamental? Pois claro, o dereito á educación, o dereito á sanidade e o dereito a ter un teito onde vivir.
nivel de vida adecuado que lle asegure a familia, a saúde, a alimentación, o vestido, vivenda, aquella axuda en caso de desemprego, enfermidades, viudez, e vellez. Toda persoa ten dereito á liberdade de pensamento, á liberdade de conciencia, á liberdade de religión, taoísmo, cristianismo, islamismo, judaísmo, hinduismo ou budismo. Todo individuo tiene derecho a la libertad de opinión y de expresión. Este derecho incluye el de no ser molestado a causa de sus opiniones, el de investigar y recibir información y opiniones, y el de difundirlas sin limitación de fronteras por cualquier medio de expresión. O meu país é tão pequeno que cabe nos olhos menos. O meu país nunca demanda, por isso saímos nós. O meu país tem céu azul, é o caminho que quero atravessar. Persoa ten dereito a unha nacionalidade, a ninguén se privará da súa nacionalidade, nin do dereito a cambiar de nacionalidade. Artigo 9.
Ninguén podrá ser arbitrariamente detenido, preso, ni desterrado,